Dende o PSDG levamos tempo advertindo que a atención primaria se está desmantelando por parte da Xunta de Galicia e hoy estamos no Concello de Maceda, que é un exemplo claro deste desmantelamento, non? Deste descuido. Os veciños e veciñas de Maceda que quedan estes 2 días en pleno pico de gripe sin médico de atención primaria no centro de saúde. Obviamente isto implica un abandono do rural da provincia de Ourense que non se pode permitir, é unha responsabilidade moi grave por parte da Xunta de Galicia e dentro do PSDG, obviamente, presentaremos iniciativas parlamentarias ao respecto e pedimos solucións urgentes para a provincia de Ourense, para a atención primaria e, en concreto, para Maceda, que non pode abandonar así a persoas maiores nestas circunstancias con dispersión territorial é unha, como digo, volvo a decir, unha irresponsabilidade da Xunta de Galicia.